Bueno, bon día aos que estades presentes aquí e a toda a xente que está conectada online. Como sabedes, Ecovas pois é un centro interuniversitario, por tanto temos xente escoitándonos desde outros campus, desde outras cidades galegas ou desde a súa casa. Para nós é un placer hoxe, como parte dunha actividade da que despois falará a directora científica do labor de Ecovas de achegar pois información aos investigadores no ámbito das ciencias sociais. Pois levamos xa unhas semanas pois falando tendo xente de diverso perfil. Nos contará despois un pouco máis María sobre este programa, porque Ecovas o que pretende é dar servizos, non, á comunidade académica máis alá dos membros de Ecovas, non? Aquí temos moitos membros de Ecovas, pero tamén hai xente fora en aberto, porque isto estamos retransmitindo en aberto, ou aquí mesmo, que non é de Ecovas, parecenos pois moi interesante iso, non? Bueno, eu simplemente fago un saúdo, porque desafortunadamente teño aulas agora, teño clases de 12 a 2:30. Verei despois a túa charla, por suposto, que estará gravada. Quero agradecer moito á vicerreitora, como parte deste programa bastante amplo, que levamos e continuará despois sobre estes asuntos. Quero agradecer á vicerreitora que este aquí connosco e deixo xa a palabra a María, disculpándome entre vos e ante a vicerreitora por non poder quedar aquí. Pero, bueno, as clases, sabes que non se poden recuperar e é moi complicado. Vémonos despois, en todo caso. Gracias. Bueno, pois bos días a todos e a todas. Aquí estamos ca cámara e, como decía Xavier, é unha honra hoxe ter unha convidada moi especial en dous ámbitos, a vicerreitora de investigación da Universidade de Vigo e tamén un piar fundamental para Ecovas. Agradecemos sempre o seu axuda, o seu apoio que durante estes 4 anos nos brindou, desde logo, bueno, 6 xa, leva aí connosco traballando arreo. Confiemos en que a seu labor e a de labor de todas as persoas que están ou que estiveron a cargo de Ecovas deu seus frutos nun futuro próximo. Pero, mentras tanto, convidámola a ela como ponente para que nos conte un pouquiño, que nos achegue a novas realidades de investigación. Durante estes meses o que estamos a facer son algunhas sesións onde tratamos de poñer de manifesto os cambios que hai no contexto científico-técnico actual no que nos movemos e como debemos actualizar tanto que son os nosos procedementos para facer investigación como tamén para ser máis competitivos cada hora de presentar proxectos de investigación. Por poñer un exemplo, a semana pasada falábamos de pequenas ideas e suxestións para considerar cando enviamos un artigo a publicar. Nos deu esa conversa un profesor de fora. Hoxe vamos a tratar outros ámbitos relacionados con un mundo cambiante. Cambia, por exemplo, o procedimento polo cal temos que facer máis fincapé no que é a acceso aberto ao que son os nosos datos, os nosos resultados. Históricamente, nos fixemos moi bons en captar recursos, en empregar eses recursos para a nosa investigación. Pero temos que ser conscientes dos novos requerimentos a nivel europeo que implican que temos que ter en aberto e facer disponible os nosos resultados, ademais dos nosos datos. Como facelo? Pois hai moitas formas, hoxe a vicerreitora nos achegará a isto e a outros conceptos e contextos que temos que entender. E para a semana que ven, pois seguiremos falando de temas, ou para as semanas seguintes falaremos de xénero tamén. Como debemos incluir a versión ao contexto xénero nos proxectos, cando solicitamos un proxecto europeo, cando solicitamos un proxecto nacional. E tamén datos, como debemos xestionar os datos, cal é o plan de datos que debemos ter e presentar. Estes son novos puntos fundamentais que se fan moi importantes cara a ser máis competitivos no acceso a financiamento público competitivo e o propio Ministerio os está a pedir. Plan de datos, plan de xénero e plan de valor social da investigación ou de open access tamén, entre outras cousas. Entón, hoxe temos unha persoa que sabe moito do tema, que nos vai a chegar a él desde múltiples perspectivas, agradecéndolle de antemán todo o traballo que fai por nosco e grazas por hoxe, Belén, por estar aquí. Así que, cando queiras. Por la presentación. Bueno, moitísimas grazas por permitirme estar aquí, porque teño que decir que voluntariei a realidade, porque creo que é positivo que toda a universidade, todo o conxunto universitario, pois se entere un pouco do que son os cambios, non? Moitas veces, pois moitas das cousas que eu vou decir están na lei e xa estaban antes, pero
pois tardamos tempo en interiorizalas, non? Entón, creo que este seminario pois pode servir, sobre todo, pois, a aqueles estudantes que comenzan o doutoramento, pois xa que alineen o seu futuro e a súa carreira investigadora noutra dirección, non? En moitos dos aspectos que comentaba María. Bueno, eu, en principio, pois pensaba que o público iban a ser máis estudantes, entón empezaba desde o básico, non? Pois definindo un pouco que é a ciencia aberta, non? En realidade, é ese movimento no que buscamos facer a investigación científica e os nosos datos accesibles a todos os niveis da sociedade. Por exemplo, isto se puso de manifiesto cando estábamos confinados co tema do COVID, que aínda non sabíamos o que era, e se empezaron a facer papers en aberto, os que se chamaban preprints, non? Para que a comunidade científica poidera intercambiar os datos en tempo real, porque ademais había unha urxencia a nivel nacional, bueno, a nivel mundial, neste caso, que era unha pandemia, na que tiñamos que coñecer os datos o antes posible, non? E era moi importante. Entón, manter ese coñecemento extendido a toda a sociedade é algo fundamental para que a ciencia avance moito máis rápido, non? Entón, cal é a finalidade? Pois desa ciencia aberta, favorecer ese intercambio de coñecemento e de información entre todos os investigadores de todo o mundo. Pero, claro, eso que implica? Pois temos máis transparencia, porque os datos e as publicacións están accesibles a todo o mundo sin necesidade de pagar, os datos se poden reutilizar e reinterpretar, porque iso é importante, o dato sempre queda aí, queda recollido, e ti podes facer agora unha interpretación e 10 anos despois reutilizar ese dato e facer unha reinterpretación diferente porque cambiaron determinados parámetros e interpretas distinto. Favorece a cooperación porque ves que fulanito ou menganito traballa en aquelo, eu tamén voulle preguntar e vamos rendición de contas, es decir, a meirante parte dos traballos que facemos os facemos con fondos públicos e, polo tanto, temos que rendir en que usamos eses cartos, non? E reproducibilidade da investigación. O sea que, en realidade, finalmente, o ter a ciencia aberta, o acceso aberto dos datos e das publicacións, mellora a investigación a través de eses principios que son xustiza, inclusión, equidade e intercambio. Claro, pero que é o conxunto ese? O término Open Access ou ciencia aberta aplícase, Open Access vai un pouco máis cara a revistas, non? A journals, non? Journals en acceso aberto. Pero é un concepto moito máis amplio que abrangue pois, os datos, o software, as metodoloxías, a revisión por pares dos traballos, ou Open Peer Review, e incluso ferramentas e recursos educacionales tamén en aberto. É dicir, é ideal que como profesores que somos na universidade, pois que poidamos compartir os recursos educacionales cos nosos colegas, non? Porque ao final, pois eso tamén permite enriquecer e permite mellorar a docencia. Entón, como vedes, son moitísimas cousas e hai un pouco tamén, quizás, a idea de que cando hablamos de Open Access ou Open Science, que estamos falando solo de revistas. E non estamos falando solo de revistas, estamos falando de todo iso. Entón, eu vou facer como unha pequena revisión de algunhas delas, non? Bueno, isto xa pasaba, poño esta imaxe, non? De uns científicos matemáticos, pois no século XIX, como si que traballaban en aberto, é dicir, compartían esa información e iban e se hacía todo dunha maneira pois moito máis directa, non? E que é casi como voltar ao pasado, non? O que realmente queremos, non? Porque aí entramos nunha política del publish or perish, non? E iso foi pois o que ao final acabou derivando hacia un aspecto moi diferente, non? Bueno, isto é un pequeno resumen de cando se empeza a falar de ciencia aberta, porque isto pois levamos moitísimo tempo, pois xa no ano 2001, é dicir, máis de 23 anos, non? Pois se iniciou coa Declaración de Budapest, tedes aí un pouco, e se empezou a hablar eso, do que se chamaba o autoarquivo e unha nova xeneración de revistas en acceso aberto. De feito, pois unha das persoas que o levaban na Comisión de Crudo de Open Science, que despois falaremos dela, pois veu aquí a dar unha conferencia que a tedes tamén en Vigo Televisión, veu hace uns anos e dicía 20 anos despois de Budapest, non? Que como estamos? Pois aún seguimos aí dándolle moitísimas voltas. Bueno, temos aí tamén a Declaración de Berlín sobre acceso aberto e
O sea, que xa levamos máis de 20 anos, non? Falando de acceso aberto, e incluso nas leis está aí moitísimos anos. O que pasa que os movimentos son moi lentos, tardan moitísimo en incorporarse esas ideas e ao mellor pois, pasan 20 anos e aínda seguimos, non? E aínda hai xente pois, que aínda non o ten claro. Bueno, eu teño aquí moita información, pero non vou a ler todo porque senón non me daría tempo, pero despois vos deixo a presentación para que tal. Bueno, pois despois deso 20 anos, non? E aínda seguimos, como está hoxe? Pois hoxe dentro da CRUE, a CRUE é da Conferencia de Rectores das Universidades Españolas, no ano 18 se constitúe unha comisión que chamamos a Comisión de Open Science, que está presidida por un reitor ou reitora, inicialmente estaba unha reitora, agora está un rector, e despois representantes da Secretaría Xeneral de CRUE-TIC e da Rede de Bibliotecas Españolas, que é Revium. Bueno, pois eu tuve a sorte de que, bueno, como estou tamén como membro de CRUE e I+D+I, pois entrei nesta comisión. Entón, o obxectivo desta comisión era que as universidades españolas estén comprometidas coa Open Science e facer pois, todo o posible para que a Universidade Española vaya cara aí. E despois vos conto un pouco máis que fixemos. Bueno, con motivo deso, pois o ano pasado, en junio do ano pasado, organizamos as primeiras xornadas de Open Science aquí en Vigo, en xuño de 2023. Aí metedes a mí, pois presentando, esta era a rectora, a presidenta desa comisión, bueno, aí está o noso rector, e aí teníamos pois diversas autoridades do Ministerio e da Xunta. Bueno, nesta conferencia, que tedes aquí o enlace, porque podedes ver aí todas as charlas, se queredes, desas xornadas, que durou 2 días, bueno, pois aí se falou da ENCA, que é unha Estrategia Nacional de Ciencia Aberta, que despois os poño aí, de Plática. Plática é unha plataforma de impulso á ciencia aberta, que a idea é que contemple tamén a posibilidade de que os investigadores alberguemos aí os nosos datos e os nosos resultados de investigación. Bueno, isto, como vos podedes imaginar, pois ten moita parte técnica e informática para construir todo ese sistema, que agora está en un proceso de licitación. Bueno, ainda non saliu exactamente a licitación, pero se elaborou o pliego, estamos nese paso e vai ser financiada cos fondos Unidigital, non? E, polo tanto, pois, a futuro, a idea é que a nivel nacional exista unha plataforma donde podamos volcar os nosos datos a nivel global. Tardará o seu porque estas cousas van lentas. Bueno, aí pois houve mesas redondas, houve talleres e houve pois varios participantes que máis de 250 participantes que estuveron nesas xornadas. Posiblemente no 24 non, pero no 25 pois fagamos outra xornada para ver un pouco os avances e xa poderemos contar un pouco pois como va a Plática, en que medidas se está implementando esa estrategia nacional do Ministerio e, bueno, iremos vendo. Bueno, este era o pantallazo das xornadas desa que organizamos aquí en Vigo. Vale, bueno, primeiro, decir que isto xa vemos que non é novo, porque empezou no ano 2001, no? Coa Declaración de Budapest que vos decía, pero tamén fixademos que xa o tiñamos normativamente no ámbito europeo, na directiva esa 2019 do Parlamento Europeo, na que se contemplaba esa datos en aberto e reutilización desa información do sector público, non? E despois tamén no programa marco europeo, que é o Horizonte 2020, e despois no que está agora, non? Que é o Horizon Europe. Nesos dous, pois en ambos aparece aí, bueno, como o requisito, non? É que estes programas xa exixían que as publicacións se fixeran en aberto e justificalas en ambos. O sea, que isto xa pois toda a xente que ten proxectos europeos xa sabe que ten que publicar en aberto desde hai tempo. Pero a nivel, bueno, e isto é un pouco o que aparece, non? Aí tedes desglosado un pouco a que é a directiva esa do Parlamento Europeo, que claramente dice el acceso a la información es un derecho fundamental. Bueno, isto lo tengo en castellano, tengo unha mezcla de galego-castelán aí. Reutilizar la información del sector público financiada con fondos públicos, por eso hay que reportar, hay que ser transparente, acceso en tiempo real a los datos, fomentar el uso de datos en abierto siguiendo os principios FAIR. ¿Vale? ¿Sabedes o que son os principios FAIR? ¿Sí? ¿No? No, vamos a comentar.
Principios FAIR. FAIR viene de Findable, Accessible, Interoperable and Reusable, ¿no? Esos, é dicir, primeiro, que cando nós poñemos os datos en aberto, esos datos teñen que ser encontrables, findable, fáciles de obter. É dicir, imagínate, eu, por exemplo, pois, imaginademos que estamos estudiando o radón na universidade, non? Entón, eu fago unha medición de radón aquí agora e digo, pois, 325, que sexa, non? Entón, ese dato así, aislado, non me serviría. Tería que poñer o equipo con que o medín, as circunstancias na que o medín, se había xente na aula, se non había xente na aula, a que hora do día, a que hora da noite, se había sol fora, se non había sol fora, se abrira a ventana, se non se abrira a ventana, e todos esos aspectos son o que se chaman os metadatos, é dicir, a ferramenta, tal. Entón, é moi importante, cando das un dato, acompañar con todos os metadatos que contempla ese dato, non? Entón, por eso, que sexan fáciles de obter e que teñan utilidade, é dicir, porque se non é o mesmo que o mida pola noite que o mida polo día, non? Entón, se non dou ese dato da hora que o medín, ou non dou ese dato da ferramenta coa que o medín, ou se fixen 3 promedios, ou se fixen 3 medidas e o promedio, eso son os metadatos. Entón, teñen que ter un único identificador, hai uns códigos para cada un deles, vale? E todo eso, pues, que sexan accesibles, é dicir, que os poda descargar dunha plataforma e que en un formato que despois sea lexible, un CSV, un Excel ou un formato que poida ser, vale. Despois, que sean interoperables, é dicir, que poida traballar con eles e os poida utilizar e que tamén sexan reutilizables, non? Esos son os datos ou a base, por eso é tan difícil, porque non é, bueno, pois dou o valor e xa está. E por eso todavía pois non hai moitas plataformas implementadas para poder, despois falaremos un pouquiño delas. Vale. A nivel nacional, pois tamén xa hai un histórico. A ver, o primeiro, a Lei da Ciencia. A Lei da Ciencia, esa Lei da Ciencia, Tecnoloxía e Innovación, é do ano 2011. E no ano 2011 xa se falaba de acceso aberto e xa se falaba de repositorios institucionais. É dicir, na nosa universidade, na Universidade de Vigo, temos un repositorio institucional desde o ano 2012. O que pasa é que a xente non o usaba. Empezou a usalo agora, cando saliu a convocatoria de sexenios. Pero ese repositorio xa estaba porque xa era obligatorio. Entón, por eso estou encantada de estar aquí, porque ao final hai que difundir e hai que divulgar moitísimo para que a xente saiba. Entón, bueno, en setembro do 22, pois hubo unha modificación da Lei da Ciencia que xa contempla todas estas novedades de contratos que a xente lle resulta moito máis familiar e aparece especificamente un artigo que o artigo 37 referente e exclusivo para a ciencia aberta. Vale? Na LOSU, que tamén é moi reciente, de marzo do 23, o artigo 12, fomento de la ciencia abierta e la ciencia ciudadana. E logo, pois no plan estatal, xa desde 2017, falaban de acceso aberto a resultados e datos de investigación. E o mesmo vemos aquí para o 21-23, bueno, aí está a ENCA que falaba antes, a Estrategia Nacional de Ciencia Aberta, e de novo, outra novedade que hubo, que era o Real Decreto dos Estudios de Doutoramento, que nos pedía que metéramos as teses no repositorio institucional. Despois veremos un exemplo. No caso do noso repositorio, o grosso son as teses porque era obligatorio desde este decreto e desde que empezamos co repositorio. Entón, temos todas as teses da Universidade de Vigo están no repositorio, pero os artigos tardou un pouquiño máis e xa veremos que foi o que máis impulsou que entraran os artigos. Bueno, todo isto aí podedes pinchar aí nos enlaces e descargar un pouco toda esa documentación, era así un pouco. Bueno, un pouquiño por poñer aí as pinceladas do que son a Lei da Ciencia, pois di, entre outras cousas, nese artigo 38, pois dice, promover a difusión de resultados en acceso aberto, fala de que esos proxectos se obtiveron con fondos públicos e, polo tanto, teñen que ir a esos repositorios institucionais ou temáticos de acceso aberto, fala de que as convocatorias de proxectos xa nos obrigan a cumprir con eses criterios e fala tamén de que temos que desde as universidades e desde as institucións e desde o Ministerio
desenvolver esas infraestructuras e plataformas abertas. Despois veremos algunhas que hai tamén, bueno, facilitar a publicación de resultados en acceso aberto e algo moi importante, a participación da sociedade civil nos procesos científicos, é dicir, abrir a sociedade, trasladar o valor científico e o valor do noso traballo na universidade que sea útil para a sociedade, para todo o mundo, e que comprenda por que ese gasto público que facemos dos proxectos ten utilidade para eles, como o caso que vos comentaba antes da COVID, non? Vale, bueno, e aí tedes tamén, pois no caso da LOSU, pois tamén o que di, las universidades deberán promover la transparencia en los acuerdos de suscripción con editoriales científicas. Las bibliotecas y otras unidades facilitarán el acceso a la ciudadanía a los recursos. Las agencias de calidad, fijaros que mete xa as agencias de calidade en este aspecto, ¿no? Estatal e autonómica deberán incluir en sus criterios. Por eso que a ninguén lle sorprenda o cambio que fixo a NEC este ano, que despois tamén vos conto un pouco máis. Regularán, bueno, agilidad los procedimientos de evaluación y se fomentará la ciencia ciudadana. Otra vez, volver, todo eso está en la ley, ¿eh? Esto es copiado aí directamente de la LOS, ¿vale? Os extracté aí un poquinho para que vexades, ¿vale? Es directamente aí. O sea que la ley nos obliga acceso abierto a publicaciones científicas, datos, códigos y metodologías. Lo que hablábamos antes, cuando hablábamos de que Open Science no solo era publicación, datos, códigos y metodologías, también está en la ley. El PDI, y esto está tal cual, el PDI deberá depositar una copia de la versión final aceptada para publicación y los datos asociados a la misma en repositorios institucionales o temáticos de acceso abierta, de forma simultánea a la fecha de publicación. Es decir, a ley, al OSU, nos obligan a depositar esos resultados en repositorios institucionales o repositorios temáticos de acceso abierto, ¿vale? Entonces, todo eso figura ahí. Y también desarrollar infraestructuras y plataformas en abierto. Por eso, la plática que os decía antes, esa plataforma que se está facendo a nivel nacional para fomentar iso, ¿no? Dentro da estrategia, que é unha estrategia a 4 anos, e que estamos agora un pouco empezando porque, de feito, nas xornadas esas que comentaba antes de Vigo, a secretaria xeral do Ministerio presentou ali, oficialmente, por primeira vez, a Estrategia Nacional ese día, que o podedes ver no vídeo. Vale, e tamén, de novo, pues, nos di que os datos deben seguir eses principios. Bueno, aí tedes un pouco o esquema global, que tampouco vou entrar en detalle, porque podedes descargar aquí toda a Estrategia Nacional de Ciencia Aberta, e, como vedes, contempla as 6 dimensiones, pois, con obxectivos, eixos e medidas, pois desde o que decía, o acceso aberto en xeral, o tema dos datos, o tema da revisión por pares, o tema de plataformas, o tema de ciencia ciudadana e as novas formas pois, de medir o rendimento investigador, é dicir, a avaliación. Contempla esos 6 eixes de todos esos aspectos que cubrirían todo o que é a ciencia aberta. Bueno, ven cada un desgranado, que podedes entrar aí, está colgada na página do Ministerio, tamén a podedes atopar aí. Bueno, en definitiva, que despois chegados hasta aquí, temos claro que é importante publicar en acceso aberto e por qué? Primeiro, porque se o compartimos con todo o mundo e a xente pode ler os nosos artigos sin pagar, pois os artigos van a ser moito máis citados. Entón, aumenta o número de citas e aumenta o impacto, porque a túa investigación chega moito máis longe. Aumenta a productividade, porque mellora e todo o mundo pode compartir e mellorar esa publicación. É moito máis transparente, todos podemos velo, todos podemos opinar e todos, ademais, podemos facer unha crítica e unha réplica contra esa publicación. É dicir, se, por exemplo, alguén considera que unha publicación en MDPI que está moi criticada e floxa, pois pode facer unha contrarréplica a esa tamén en aberto, para que outro vexe e pois mira, este estaba equivocado, e hai outra interpretación destes datos. Bueno, garantiza unha correcta xestión dos dereitos de autor, incrementa o acceso aos recursos de investigación sin aumentar a inversión realmente e garantiza que, ademais, eses documentos e eses datos se preserven electrónicamente para que calqueira os poda utilizar nun futuro ou a máis longo prazo.
Bueno, si comparamos co que había antes, o que chamábamos un modelo pechado frente a un modelo aberto, pois podemos ver aquí un pouco estas diferencias, non? Isto sería o modelo pechado, pois o goberno anuncia a col dunha serie de proxectos, se crean unha serie de artículos se envían para publicar e ao final un editorial é a que recolle os dereitos dese artigo e o ten aí almacenado e non o permite ver salvo que pagues por velo. Entón se queda como retido e, bueno, basicamente, aunque as bibliotecas se suscriben e pagan, que é o que facíamos e o que facemos, pois al final o público tarda en recuperar ese artigo e, polo tanto, pois o progreso vai lento e o representamos aí con esa tortuga, non? Que era un pouco como estábamos indo antes. No caso dun modelo aberto, pois temos o mesmo a col, se publican os artigos, pero xa inmediatamente está na nube. Entón, en un tempo instantáneo, calquer investigador o pode recibir e, polo tanto, o progreso científico pois, pode ir moito máis rápido porque non tes toda esta espera de demora. E ese é un pouco o objetivo pois, de publicar en aberto o que comentaba antes co caso da COVID, que non se sabía, pero que ya inmediatamente decía, isto non, resulta que non hai que levar guantes, non fai falta levar guantes porque hai un estudio que di que non se contagia polos guantes e tal, cando primeiro que íbamos con guantes, mascarilla, gorros e de todo, e despois de repente decía, non, pois xa non hai que levar guantes, porque íbamos avanzando na medida en que casi cada semana pois tiñamos unha información nova de como tiñamos que funcionar. Vale. Bueno, e dentro das vías de publicación en aberto temos, bueno, isto mellor xa o sabedes, non? Si en algo tal, pois tamén me podedes interrumpir. O que chamamos a vía verde, que é a vía de autoarquivo, e o que chamamos a vía dourada, que é a vía de journals. Ata agora, o autoarchivo sí que o tiñamos porque era obrigatorio desde o 2012, en moitas universidades tiñamos os repositorios, pero co autoarchivo non é tan aberta como no caso da vía dourada, na que sí que está extensiva a todo o mundo. Non? Bueno, grazas a un pouco que os decía, desde a Lei da Ciencia do 2011, se crearon esos repositorios e, bueno, poderíamos decir, eu creo que a nivel nacional, a ver, un 95 ou incluso máis por cento das universidades españolas teñen repositorios institucionais, vale? Bueno, un repositorio institucional pois non é máis que un lugar que xestionamos na universidade onde os investigadores e investigadoras deixamos as nosas publicacións. Non? O obxectivo pois, é que se difundan dentro da universidade, que teñan máis visibilidade, máis impacto e máis preservación. Non? Entón, a ver, para o investigador ten, porque podes acceder a todo o repositorio da túa universidade, para a universidade tamén, e para a sociedade, pois queda un pouco máis limitado porque é difícil que a sociedade acceda a ese repositorio institucional. Non? Bueno, este é o noso repositorio institucional, aquí poño o exemplo da Universidade de Vigo, supoño que Santiago e Coruña tamén teñen outro repositorio institucional, que non me puse a ver, pero bueno, por poñervos o exemplo, o noso é o Investigo, e que ademais, pois seguro que todos os que presentaxedes Sexenio este ano sí que o coñecedes, porque unha das condicións que pedía a NECA para presentar o Sexenio era que as publicacións estuveran no repositorio Investigo. De feito, tuvimos un bloqueo na biblioteca porque, bueno, pois a verdade é que a xente non os tiña subidos e nese período que estuvo aberto a convocatoria de Sexenios, pois todos os investigadores empezaron a pedir para subir aí ao repositorio. Bueno, este repositorio, hoxe en día, o noso, pois, por exemplo, xa se difunden en todas estas bases de datos, non? OpenAir, Recolecta, La Referencia, Google, Base, Core, Galiciana, Hispana, o cual permite que haxa ese fluxo, non? Con ese repositorio. Bueno, todas estas, eso, pois, permite aumentar a visibilidade, o recoñecemento, porque tamén permite que haxa máis citas, respeta os dereitos de autor, mantén esa preservación e quedan todas as publicacións da universidade xuntas nun mesmo sitio, máis impacto e cumprimos os mandatos que decíamos antes dos proxectos do Plan Estatal e de Horizonte 2020 que nos pedían que estuveran neses repositorios institucionais. Pero con todo, ata agora non se facía un control e aínda que tiñamos eso desde o ano 2012, pois había moita xente
incluída eu, que non o subíamos. Hasta que nos ven aí o incentivo do sexenio e nos di hai que subir. Vale? Entón xa empezamos todos a subir. Bueno, ademais, no marco ese de CRUE, que vos decía antes, tanto no comité, no CRUE Open Science, como nese afán por impulsar a ciencia abierta, pois o que se fixeron foron unha cousa que seguro que vichedes, porque o mandamos por todas as redes, todas as universidades, tanto as galegas como as non galegas, o que se chaman uns acordos transformativos. Ata agora, nós, as editoriais, Elsevier, Cambridge, Wiley, lle pagábamos por ler os artigos e despois cada investigador ou cada grupo individualmente, se quería publicar en aberto, pois pagaba a publicación en aberto do seu artigo. Entón, pois a través de CRUE, os reitores e reitoras das universidades negociaron con esas editoriais para que máis ou menos pagásemos o mesmo que viñamos pagando hasta ahora, é dicir, non é que sexa gratis, o mesmo que viñamos pagando hasta ahora por ler e publicar a vez. Entón, bueno, pois foi fruto de moitas negociacións porque as editoriais, as principais editoriais, as que estamos un pouco vendidos de momento, sacan moitos cartos con isto, entonces hubo moitas negociacións, e desas negociacións a primeira que se conseguiu foi en marzo do 91, con Elsevier, Springer, Wiley e ACS, que é American Chemical Society, vale? Entón, esos foron os primeiros acordos transformativos con esas editoriais, despois se estendiou ao IE Cubo e ao ERSC, vale? E tamén hai un pequeno porcentaxe, un 10%, con MDPI. Bueno, basicamente aí o acordo consiste en eso. Bueno, son acordos que se teñen que renovar, é dicir, agora, isto foi no 21, e agora no 24, era do 21 ao 24, este primeiro, e agora estamos nun proceso en que temos que renovar eses acordos, e seguimos aí coas negociacións. Algúns, bueno, aquí tedes as que son o anuncio, non? De CRUE, CSIC, con el Elsevier, e firman un acordo que permitirá a publicación de los artículos en acceso abierto. Vale, isto seguro que os sona, porque ademais, desde a biblioteca, cada vez que se incorporou unha editorial, se fixo unha formación, ainda que sei que hai xente que non se enterou, pero bueno, desde a biblioteca sí que fixemos, cada vez que se incorporaba unha editorial, se fixo unha formación, e o acordo que se tomou era que o primeiro autor ou o corresponding author fora da universidade correspondente para poder acollerse a eses acordos transformativos e que tiñamos que engadir unha palabra de agradecemento ao CISU, vale? Que é o que normalmente metemos. Entón, cando ti vas a publicar en unha editorial destas, pides que se sean acceso aberto e xa te din a túa biblioteca ten un acordo transformativo con esta editorial e, polo tanto, ten free a publicación deste artigo. Aceptas? Acepto. Entón xa engades esa frase, pides, mandaslo á biblioteca, pides permiso, te autorizan e xa está. Vale? É un xeito pois moi cómodo. E aí tedes pois un pouco todas as que hai. Bueno, isto é un cuadro, aí mostramos un pouco o beneficio, non? A ver, isto era o que gastábamos antes, isto é das 3 universidades galegas, o que é o CISUG é o Consorcio Interuniversitario do Sistema Universitario Galego, vale? E aí é no que se levan un pouco todo o control dos pagos ás editoriais, que pagamos as universidades, e isto era o que pagábamos antes, por solo lectura, 3.283.000, o sea, un pastón, vale? E a medida que fixemos os acordos transformativos, como veis, é un pouquiño máis, pero ademais contemplaba a lectura e a publicación. A ver, o primeiro ano, que foi en marzo do 21, primeiro que xa non foi todo o ano, entón non gastamos todas os tokens, o sea, todas as posibilidades que nos daban para facer esas publicacións en aberto, non? Entón, bueno, non compensou moito. O ano seguinte, pois xa creceu moito máis, porque xa todo o mundo estaba enterado. Primeiro, que empezamos en marzo, entre que a xente se enterou e non se enterou, pois xa era xullo, e ao final foi casi como medio ano. Pero agora vamos a ver un pouco, porque teño aquí, de todas das 3 universidades, esta é UDC, USC e UVigo.
este é o porcentaxe de esas publicacións en aberto que se consumiron. O primeiro ano vedes que nos quedamos aí 65, 76, 79, dependendo un pouco da universidade, e no 22 casi todos xa, ou ben achegámonos ao 90 ou casi ao 100%. Bueno, en Vigo xa vedes que gastamos todo, que somos moi gastadores, non? Pero bueno, tamén na UDC un 94 e na USC un 89%. O sea, xa non deixamos, aproveitamos moitísimo esa posibilidade. E prácticamente o que é o conxunto da universidade gastou solo un pouquiño máis, non? Os investigadores estamos contentos porque non pagamos, aínda que paga a universidade igual, non? Pero a sensación que ten é que non o tes que gastar do teu proxecto, porque xa o gasta a universidade nese conxunto e as universidades tamén estamos satisfeitas porque non gastamos máis do que gastábamos antes. De todas formas, haberá que ver porque as editoriais non están tan contentas, porque perden de gañar algo. Pero tamén hai un movimento, que agora os explicarei, para ir hacia o que se chaman revistas diamante. Estas son revistas douradas, todas elas, nas que se paga por publicar, non? Pague a universidade ou pague tal, de algún xeito pagamos, e logo está un modelo de revistas diamante, que son revistas plenamente en aberto, e que non hai un editorial detrás que con ánimo de lucro, non? E esa é unha tendencia a que queremos que vai a Universidade Española, o que pasa que é difícil. E por que é difícil? Pois sobre todo polas avaliacións. E agora falaremos un pouco máis disto. Bueno, que ventaxa tuvo ter eses acordos transformativos? Pois aquí vedes, esta tamén é para todo o sistema, para todo o SUB, es dicir, das 3 universidades, como vedes, pois no 21 e 22, que foi no momento a partir de que hubo eses acordos transformativos, aquí temos as principales editoriales, ACS, Elsevier, Oxford University Press, Springer, Wiley, etc. E unha moitísima maior publicación é nivel Q1, porque as Q1 normalmente son as máis caras. E a veces dis, 4.000 euros unha publicación, pois, a ver, non os teño no proxecto, non me chega e tal, pero agora, como os paga a universidade, pois eu xa vou probar ca Q1, porque xa me van pagar. Entón, iso fomentou moitísimo máis as publicacións en revistas de mellor nivel, non? Do primeiro cuartil, e aí vedes ese exemplo. E logo, bueno, se queredes, vendo un pouco a evolución, aquí tamén está para as 3 universidades, azul é Vigo, verde é Coruña e amarelo é Santiago, a USC. Entón, vedes que, bueno, pois máis ou menos nos manteríamos aí, e todas tivemos un incremento moi notable no caso, bueno, tanto na USC como, bueno, nas tres universidades. Non sei se está completo 22 esta táboa, neste gráfico, pero, bueno, hubo un incremento notable na proporción de publicacións en aberto nas 3 universidades, porque, lóxicamente, pois, no momento que a xente empezou a saber iso, pois todo o mundo empezou a publicar aí en aberto. Vale? E este, por exemplo, é o repositorio, o investigo, este solo é a da Universidade de Vigo, como houve un cambio. As teses están en azul. Xa vos decía que no momento que foi obligatorio no decreto de 2012, todas as teses, cando depositas a tesis, vai ao repositorio. Eso sabe todo o mundo porque é obligatorio a hora de depositar a tesis. Entón, xa desde sempre tiñamos moitas tesis, pero logo artigos moi pouquiños. E de repente, cando empezamos a publicar en aberto, porque outras das condicións que pon a CISU é que, ademais de que o corresponden author ou main author sea da universidade, que logo o subas ao repositorio. É condición indispensable para que a biblioteca acepte que vaya gratis ou que vaya por ese mecanismo do acordo transformativo a túa publicación. Entón, fixadevos menudo cambio. Aquí foi un pouco, xa empezou Horizon 2020, que empezaba a pedir que tiñamos que ter as publicacións en aberto, e despois incrementou moitísimo máis, bueno, os datos do 23 están incompletos, pero incrementou moitísimo máis o 21 e 22, precisamente porque xa tiñamos esos acordos transformativos. O sea que, con isto que quero decir, que cada vez que se implementa unha acción, as consecuencias e o movimento cara a eso
Ademais, agora a xente xa ten unha cultura de publicar en aberto. Si polo motivo que fora non fóramos quen de continuar os acordos transformativos, sen dúbida, seguiríamos mantendo eso a xente, porque a xente ten a idea de que é bo publicar en aberto. Porque ti publicas en aberto e inmediatamente tes unha resposta sobre o teu paper, non? Ao mellor, pois xa te mandan un correo, fulanito leyó el paper e te manda un comentario, ou un congreso de non sei que, te manda, acabo de ler o paper titulado non sei que tal, lle invito a participar como ponente en tal seminario, non sei que, por de interés do seu traballo e tal. Entón, bueno, pois ao final empezamos a ver as ventaxas e tamén aumenta o número de citas, aumenta o número de xente que accede a eses artículos. Bueno, e este tamén é un exemplo de crecemento, pois tamén hai nos últimos anos, do número de documentos que están en acceso aberto, en Open Access, na Web of Science, no WOS, vale? Que, bueno, ven ser o mismo. Este tamén é solo do Vigo, que non teño todos os datos da USC, entón, en algún caso, poño máis do Vigo porque o teño máis cerca, pero seguramente na USC, pois, ocorre o mismo. Vale? E aquí, pois, un pouco similar, o que vos decía, realmente, en Gold, que eran os que hai que pagar, tiñamos moi poucos, tiñamos algunha en Green, que son as que subíamos ao repositorio, en cambio, pois aquí nos últimos anos, pois vemos ese incremento nas revistas en acceso dobrado, non? Que son estas todas nas que pagamos. Non sei como vou de tempo. Regular. Se non me cortades ou interrumpimos cando tal. Bueno, e aquí vemos, este sí que xa son, bueno, todo o CISUB, es decir, as 3 universidades en color laranxa, a Universidade de Vigo que está aquí en azul, isto é como estamos a nivel mundial e este gris é como estamos a nivel europeo. Entón, bueno, a ver, podemos sacar peito de que as universidades galegas e tamén a Universidade de Vigo temos a gran proyección nos últimos anos de incrementar a publicación en acceso aberto grazas a esos acordos transformativos e que, polo tanto, pois estamos incluso mellor que na media mundial e incluso mellor que na media europea, co cual, pois, o resultado deses acordos transformativos pois, é favorable e avanzamos nese sentido en canto ao acceso aberto. Bueno, e aquí si vemos un pouco como estamos aí, porque agora xa non se utiliza tanto o índice H, estas cousas, sino que se utiliza o que chamamos o índice de impacto normalizado, que é o CNCI, este por aquí. Bueno, pois aquí vedes, que quere decir isto? Si temos un valor inferior a 1, é que estamos un pouco por debaixo da media de o que publican o estándar de outras universidades, non? Este o collín un pouco así para as ciencias sociais e vemos que a Universidade de Santiago de Compostela realmente está moi preto do 1 ou moi preto de igualarse con outras universidades en promedio, a Vigo está un pouquiño máis abaixo, pero bueno, tampouco é para chorar, que estamos aí en 0,9, e a UDC está un pouquiño máis abaixo, que está no 0,7, o sea que ten que espabilar un pouco máis a Vigo e a UDC, non? Pero bueno, que estamos un pouco aí, pois, bueno, claro, logo hai universidades, pois, a Rovira Virgili, la Autónoma de Barcelona, bueno, pois que xa teñen aí valores moi altos, non? Porque aquí estamos vendo os documentos na GOS con respecto a ese índice de impacto normalizado, non? E o tamaño do puntito representa a porcentaxe de colaboración internacional, co cual, bueno, pois non estamos mal tampouco, nos puntos, o sea, que temos unha colaboración internacional notable. E iso tamén fomenta máis a colaboración internacional, el ter publicar en acceso aberto. Se o vemos por editoriales, tamén no conxunto das 3 universidades galegas, no, este é solo de Vigo, perdón. Se o vemos en conxunto, estas son as editoriais esas que vos decía, e como vedes, se publicaban moi pouquiño en aberto, en calquera delas, e, bueno, quero destacar 2 cousas. Unha, el Sevier, que é unha editorial moi potente, que ten moitas revistas, e, polo tanto, incrementou moitísimo, e tamén incrementou moitísimo MDPI. Isto é un pouco sorprendente, porque con MDPI só temos un 10% do que financiamos, pero o que ocorre, MDPI é unha editorial que ten 430 revistas.
que é moitísimo, é dicir, ten un volume moitísimo maior de revistas. E, ademais, ten moitas en Q1, ten moitas de todos tipos, pero ten unha política editorial moi rápida. Bueno, non sei se algunha vez avaliaxedes para MDPI, pero te mandan un traballo e te dan unha semana. E se non o aceptas, ou se aceptas, te están continuamente, a ver se tes a revisión, se tes. Entón, funcionan así e, polo tanto, se publica moi rápido, non? Entón, pois un pouco hai esa cultura de acelerar. Hubo un certo criterio e comentarios de se algunhas eran revistas depredadoras ou non depredadoras. Entón, para saber se algunha revista na que queredes publicar pode ser considerada unha revista depredadora, bueno, unha revista depredadora é aquela que non ten un comité editorial adecuado e que non ten unha revisión por pares axeitada. Esos son revistas, é dicir, que ti pagas e inmediatamente te publican o que mandas, non? Que eu creo que non é o caso das MDPIs, porque teñen ese comité editorial, aunque teñen unha política editorial moi acelerada, non? Entón, aquí, neste enlace, podedes ver o que chaman a lista de Bail, donde figuran as posibles revistas que teñen ese comportamento anómalo. Vale? E que realmente teñen unha revisión por pares estrana e que incluso, eu que sei, que lle poden mandar a revisar dentro do mesmo departamento ou da mesma grupo de investigación a outra persoa e cousas dese tipo, que non é tan transparente como nos outros casos. Entón, se alguén vai a publicar un traballo e tal, antes pode revisar un pouco esa lista e ver se ten algunha desos criterios, non? Bueno, en definitiva, que recapitulando un pouco sobre a que hablábamos antes, non? Do que era o concepto de acceso aberto, o utilizamos para os journals, para as revistas, non? E tamén para os repositorios. Pero o que Open Science é moito máis. É a evaluación en aberto, a evaluación reproducible e tamén os datos en aberto. Entón, o tema dos datos sí que está moitísimo máis ou menos, digo, desenvolto. Por que? Bueno, primeiro, porque non é fácil atopar esos repositorios, ainda que si os hai, e despois porque, bueno, eu poño aí ese neno cos seus xoguetes, non? Porque un pouco os investigadores sentimos esa posesión dos datos e non os queremos compartir, non? Como cando eres un neno pequeno non queres compartir os xoguetes. E para iso, tamén hai o que chamamos a ruleta das excusas, na que, bueno, eso dice, bueno, e se malinterpretan mis datos en realidad son moi complicados, son demasiado grandes, non sei ni como se comparten os datos, bueno, lo voy a usar para otro artículo, ahora no los quiero poner aquí, no tiene mucho interés, pueden plagiarme, robarme, me van a contactar para tonterías, no estoy seguro de ser el auténtico dueño de los datos, y eso es verdad, los datos son do Ministerio, son da Unión Europea, son datos financiados con fondos públicos, eso é o primeiro. Bueno, e isto é o que chaman un pouco esa ruleta das excusas pola cal non queremos compartir esos datos e nos costa traballo compartir esos datos. E tamén, porque moitas veces o que decía, eu non sei como teño que compartir os datos, non? Que teño que facer? Bueno, o primeiro que hai que facer para compartir os datos é cando pides o proxecto, decir como os vas a compartir e facer o que chamamos un plan de gestión de datos, que isto é do inglés Data Management Plan, un DMP. Entón, aquí tedes un pouco, como sería, que non me vou a estender todos os pasos, como farías no proxecto para contemplar ese plan de gestión de datos, como irías explicando, o que vas a facer con eles, onde os vas a depositar, onde nos vas a depositar. Volo deixo aí tamén para que o vexades, non vou entrar moito, porque senón se me vai ir indo tempo. E despois hai moitas plataformas, non sabes se facemos tamén algunha propia para a universidade, estamos agora elaborando, pero hai moitas online que te explican un pouco como facer ese plan e como decidir que vas a facer cos datos e onde os vas a meter. E, además desa plática da que falaba antes do Ministerio, que algún día teremos accesible, a día de hoxe sí que hai moitas, non? E moitas veces as revistas, se entrades aquí en OpenAir, já te dicen como facer
esa xestión deses datos, en como podes facer, e logo hai moitísimos repositorios donde ti podes publicar esos datos en aberto, non? Entonces, bueno, eu puse aquí Marine Sciences porque é un pouco a miña especialidade, digo, bueno, pues podedes buscar aquí, non? En ese repositorio, donde podo encontrar repositorios que teñan datos pois de ciencias sociais, de economía, de Marine Sciences, do que queirades, non? E buscades un pouco, pois, se non pois está Zenodo, que é unha base de datos xeral que tamén admite de todo tipo, e outras moitas. E máis, moitas revistas, no momento que publicas o artigo, xa che ofrecen depositar a vez os datos e che ofrecen eles algúns repositorios, non? Nos que os podes depositar. O problema principal radica neso, que ti tes que facer un documento no que además inclúas os metadatos, o que vos decía antes, de con que aparato medín o radón, a que hora do día, que hora... Entón, non é só coller a base de datos, e iso é o máis complicado, non? Que logo se os acepten tal cual e con todas as condicións. Claro, cando van vinculadas ao artigo, pois tú no artigo, pois ao mellor xa tes con que mediches, con que ferramenta mediches, a que hora, tal, e todas as outras condicións atmosféricas, non? Que había nese momento, esos datos os tes aí. Entón, iso é importante que é complexo, non? E que, ademais, toda a xente promova hacia esa dirección non é algo inmediato, non? Non é como o investigo que subes o paper en un segundos, non? É máis complicado. Pero, bueno, se pode facer e estamos obligados a facelo, eso é importante, e non todo o mundo está facendo, vale? Entón, bueno, buscade repositorios que de momento se pode facer. Bueno, hai o que vos decía, algunhas revistas, cando faz a publicación, te recomendan xa algúns datos, e dentro do título da revista, pois vos recomendarán aqueles que mellor encaixen ca vosa temática, non? Pois se publicas en Econometrics, dime. Gracias. É que me pillachedes un pouco acatarrada. Pois mira, se vou botar un trago, porque me dio aquí un ataque de tos, aunque sea así por la botella. No pasa nada. Gracias. Bueno, y además, ahí pues se están creando o intentando centralizar todas las posibles infraestructuras que hai de almacenamento de datos a nivel europeo nunha nube, nunha estrutura que é a EOX, a European Open Science Cloud. A ver, a que nos unimos xa hai 2 anos, pero vai todo lentísimo. É que estas estruturas a nivel europeo avanzan bastante lento. Entón, de momento, podo decir que hai algo tangible? Pois non, porque é moi difícil coordinar, bueno, bastante complexo. Nos seguimos aí un pouco, nos imos enterando de como van as cousas, pero todo isto vai máis lento do que parece. Ao mellor, pois, o día de mañán sí que conseguimos, porque é unha tendencia que hai un interés a nivel europeo. Non é justo. Bueno, outro dos aspectos da Open eran os códigos en aberto, o acceso aberto, non? Que tamén sean accesibles, que se poidan distribuir, el software en aberto. Bueno, aquí hai que distinguir dúas cousas, non? O que se chama o software libre do software aberto, que non son o mesmo. Bueno, no primeiro caso, pois foi Richard Stallman quen o implantou o software libre, bueno, pues ten esa idea ética de que sexa gratis. E no caso do open source, é unha aproximación moito máis práctica, moito máis pragmática, que a xente vai mellorando e cambiando o código e o comparte, non? Neste caso, ti non tes acceso ao código fuente, e neste caso, sí que tes acceso ao código fuente e podes facer cambios, non? Aquí simplemente o usas. E tedes aí tamén unha táboa para que veáis un pouco esa diferencia, non? Que basicamente é eso. Neste caso, tes acceso ao código e podes modificar e mellorar, e aquí non tes acceso ao código e non podes modificar nada, simplemente o usas e listo, non? Pero que hai certa confusión, non? Entre o que é o software libre e o software en aberto.
Bueno, outro aspecto era el Open Peer Review, é dicir, a revisión por pares en aberto, e aquí tamén hai varios modelos ou varios modos. A cega, que era a que viñamos usando hasta agora, é dicir, ti revisas un paper e non te identificas como revisor, pero cada vez eso cambiou. Agora, cando revisas un paper, te preguntan, queres identificarte? E podes decidir si sí ou si non. Eso sería xa as identidades abertas, que o revisor se identifica e o revisado sabe quen é o revisor, non? Entón, e logo hai unha última modalidade que é unha revisión totalmente aberta a toda a comunidade e que todo o mundo pode opinar. É dicir, se hai algunhas revistas que tú publicas o traballo e calquera que o ve pode facer comentarios, pode facer cambios e o traballo vai evolucionando. Vale? Hai varias así. Entón, bueno, isto teño en inglés, bueno, pero eso, non hai unha definición estándar do que é a Open Peer Review, pero, bueno, sería eso, un sistema onde as identidades do autor e dos revisores se manifiestan unha e outra, un sistema donde, además, los reports, é dicir, el informe que ti faz para unha publicación tamén se publica, os teus comentarios, e el sistema ese que decía que cualquiera puede contribuir. Bueno, esto es similar, me lo voy a pasar ya porque viene es lo mismo. Y luego, bueno, pues este es un ejemplo de PLOS Review, de PLOS Peer Review, y que tiene un poco, pues, las tres opciones, ¿no? Las distintas opciones y que puedes elegir, pues, si quieres el anónimo, si quieres el firmado por el autor y no por el revisor, que se conozca, si este se conoce y este no, o si ambos se conocen, ¿no? O sea, podes facer a combinación ou podes elegir o que te dan as distintas opcións, dependendo un pouco. Bueno, supoño que se algunha vez bichedes ao revisar, xa te dan esa opción moitas revistas agora, non? Queres identificarte? Pois sí ou non. Eu creo que vou identificarse, non? E non esconderse. Bueno, si queredes máis información, pois aí, bueno, recollín un pouco as portadas de cómo se está movendo a nivel europeo, la EUA es la European University Association, y entonces pues tiene una serie de reportes sobre bueno, lo que se prevé para futuro, ¿no? Para el 25, de Open Science Agenda 2025, de New University Open Access Checklist, y bueno, estos recogen un poco esos aspectos, y un tema en el que se está trabajando no marco dese proxecto, el Diamas Project, un proxecto para que as universidades e as distintas instituciones potenciemos a publicación en revistas Diamante. Que é iso? Nós, por exemplo, na Universidade de Vigo, temos no noso servicio de publicacións 10 revistas en aberto, free, algunha delas está no JCR e me parece que está no cuartil 2 ou 3, o sea que poden estar no JCR e poden ser recoñecidas. E potenciar eso moito máis. Claro, a día de hoxe é difícil porque aquí nas revistas que nós temos, as temos nun sistema Open Journal System, é dicir, abertas a todo o mundo, pero que non todo o mundo, bueno, ao final o traballo fan os profesores, o PDI é o que fai un pouco ese traballo editorial, pero se a revista é boa, o ideal sería ir aí, e que esa revista está en aberto, calquera pode ver, e ir collendo que esas revistas se sean consideradas a nivel da avaliación. E a nivel. Porque ese é outro dos problemas no que nos atopamos. Non? Bueno, e aí vedes un pouco este o camiño que plantea a EUA, é dicir, esa propiedade das revistas por parte das institucións, ou sea, un sistema ou un ecosistema de publicación propia de cada universidade ou de cada centro, de cada entidade, con esos datos en aberto, esos datos FAIR, con nuevos perfiles profesionales, encajados en esa estructura de LEOX, para que encaixen todas as posibles que haxa de todas as universidades e tal, e, bueno, esa é un pouco a tendencia a que hai. Pois, primeiro, ter esos portales en aberto, despois ir cara a eses datos FAIR e, pois, despois, cara a avaliación, é dicir, empezar a avaliar ese tipo de perfiles e ese tipo de revistas en aberto que tamén sexan válidas. Claro, todo este problema que hai coas revistas en aberto
se non vai parello cas avaliacións, temos un problema, porque dirán, claro, a mí se despois a NECA non me cuenta porque é unha publicación editada pola Universidade de Vigo, pois non me vale. Entón, que pasa? Que xa a NECA, que é a Axencia Nacional de Calidade, xa se uniu a este movimento. Como se uniu? Pois o primeiro, cambiando na política de sexenios que o vimos na convocatoria deste ano. Todos o que pedite de sexenio, dices que as publicacións tiñan que estar en aberto, tiñan que estar subidas ao repositorio, xa non podíamos falar de índice H, senón que teníamos que falar de índice de impacto normalizado, é dicir, como nos vemos en comparación con outros investigadores do noso ámbito. E tamén unha cousa moi importante, que é un pouco a coletilla tamén do título desta charla, como destacar o potenciar o valor social do noso traballo, vale? Que iso é importante. De novo, todo isto non se pide porque sí, volve a estar na lei e volve outra vez a lei da ciencia, da que falábamos antes, donde nos dice en deberes del personal investigador que los resultados de las investigaciones tenemos que difundirlos por la comunicación y la transferencia y que los resultados generen valor social. Nos lo dice la ley y por eso a NECA o ten incorporado na avaliación de sexenios. Vale, y más cosas. Nos dice que la divulgación tiene que ser uno de los objetivos generales, es decir, además de publicar, tenemos que divulgar. ¿Cómo? Formación científica en divulgación, vale, y comunicación científica a través de las UCCs, las unidades de cultura científica e innovación de las universidades, que aparecen por primera vez en la ley, en la modificación de la ley de la ciencia de este año. Es decir, que tamén é normativo que teñamos que facer esa divulgación e ese traslado á sociedade, non? Ese abrir a ciencia para que chegue á cidadanía. E o que temos é que cambiar a lenguaxe. A lenguaxe que utilizamos no paper é para os nosos colegas e para intercambiar no mundo cos nosos colegas, pero para contar a sociedade, aos nenos e tal, temos que usar outro lenguaxe e habituarnos. De feito, no decreto de doutoramento, a día de hoxe, é obrigado que nos estudos de doutoramento se inclúan temas de ciencia aberta e temas de ciencia ciudadana. Viña agora xusto dunha reunión coa FECIT, na que estamos un pouco programando a idea de facer un curso, un programa piloto dun curso para integrar eso nos programas de doutoramento como un curso transversal. Estamos aí un pouco con diseño, vendo un pouco que universidades teñen, porque todas as universidades, a través das nosas UCCs, sí que facemos algún tipo de divulgación e algún tipo de curso de divulgación, pero bueno, que quede un pouco máis establecido que cousas son obrigadas que se deben coñecer. Vale, bueno, tamén xurden, no finais de novembro do 22, xurden as OTCs. As OTCs son as oficinas de transferencia de coñecemento. Entre outras cousas, o que piden é actividades de divulgación organizadas por la entidad en las que ha participado personal investigador de la entidad, participación en programas de innovación social o actividades de ciencia ciudadana. Esto tamén está recogido aí en el decreto ese de difusión social del conocimiento que piden las OTCs. Ahora estamos nun proceso en que todas as universidades estamos intentando que as nosas oficinas de I+D sexan registradas e recoñecidas na OTC, cumplindo un pouco todos eses procesos. Vale, e tamén xurde en ese momento que se xeneran esos sexenios de transferencia, donde, ademais da transferencia que todos coñecemos as empresas en forma de contratos, pois está un papel moi relevante a transferencia social. Vale? Parece ser que este ano vai volver a salir o famoso sexenio de transferencia que saliu no 2018. O eso dixo Pingarrón, a ver se o mantén. Entón, ese é o cambio. E ese cambio, pois tamén deriva de que tivemos que facer un cambio na medida ou como avaliamos ao persoal en investigación. Entón pasamos de que había moitísimas métricas para medir a actividade científica do persoal e moitos instrumentos a que temos que empezar a reflexionar como estamos medindo eso. Porque entramos nesa política del publish or perish
que ganan todas as editoriais é unha locura de publicar 40 artigos que a mellor non sirven para moito. Entón é preferible publicar 2 ou 4 que teñen un gran impacto, que teñen boa calidade e que ademais a sociedade lle importan, que tanto que sea un Q1, un Q25 en tal revista ou en tal outra. Non, para que sirve o teu traballo? Cal é a utilidade? Por que é importante? Entón, eso, pois xa empezou no ano 2012-2014 con dous manifestos, bueno, con el manifiesto de Leiden sobre indicadores de investigación e con la declaración de Dora, a declaración Dora de San Francisco, ¿vale? Que básicamente lo que dicen es que hai que empezar a mirar outras cousas e a avaliar outras cousas, non todo journals. De feito, bueno, pois moitas das publicacións nas revistas, ao mellor agora, xa as fai o chat GPT. Entón, tens que buscar outra vía que xa non é a publicación en unha revista o medio principal de trasladar a nosa ciencia, de trasladar o noso coñecemento. E hai que ir a outros formatos, e que outros formatos tamén teñen validez, non? Bueno, aí tedes un pouco que é Dora, que xa vou mal de tempo, eso, mellorar a política, mellorar a cultura de investigación e incorporar boas prácticas de investigación. Aí tedes o enlace e podedes ver os 10 principios Dora que hai. E de aí, pois tamén se fixo un primer acordo a nivel europeo, un acordo sobre a reforma da avaliación da investigación que ARRA no 22 e despois se creou unha coalición que é COARA na que se uniron diferentes institucións para modificar esos aspectos que se analizan para avaliar a carreira investigadora. Este COARA nos unimos en decembro do 22, que foi cando se creou, e a NECA se integra en abril do 23, que é o máis importante. No momento que entra a NECA, xa cambia, pois, desde o decreto de acreditacións, a convocatoria de sexenio, e xa cambia todo adaptado a COARA. Vale, aí tedes un pouco cales son os principios xerais de COARA. Bueno, aí tedes un pouco a páxina web de COARA, se creou en decembro do 22, a NECA se incorpora aí en abril do 23, nós nos incorporamos xa no 22 e aquí tedes un pouco, hai 627 organizacións que xa están integradas en COARA e que teñen ese cambio, que queren cambiar a forma de avaliar ao persoal investigador. A mairande parte, este 64%, son universidades, pero, bueno, tamén hai centros de investigación, academias, bueno, outras axencias de calidade, aí está a NECA, a Axum todavía non está, pero ando detrás de Eduardo a ver si se mete, en fin, que hai un cambio na maneira de avaliar. E aquí por países, como vedes, pois España é un dos máis importantes, e despois Italia, Polonia, bueno, todos esos. Vale, e estes son un pouco os principios que plantea COARA, é dicir, hai que fixarse máis na calidade, na originalidade, variedade de misións da investigación, intercambio de datos e colaboración en abierto, máis xuicios cualitativos e non tan cuantitativos, o impacto dos resultados, diversidade de actividades, criterios e procesos de avaliación adaptados, diversidade de funciones e de carreiras, é dicir, pode ser un investigador máis orientado hacia divulgación ou transferencia, outro máis orientado hacia investigación básica, vai a depender tamén do ámbito de coñecemento, da línea de traballo, de moitas cousas, igualdade de xénero, que falaba ao principio María, que é un tema que agora tamén temos que meter e ver a perspectiva de xénero en nosos proxectos de investigación, bueno, diversidade de funciones e carreiras, e todo eso é como temos que cambiar a avaliación no futuro, que xa empezou un pouquiño cos sexenios. Bueno, esos son os compromisos en detalle, que os deixo aí para que teñades. Vale, isto eran, bueno, os membros que xa ouvimos. E, bueno, con motivo desa creación de COARA, a nivel español, a nivel nacional, organizamos un capítulo nacional, un national chapter, vale, en el que nos centramos sobre todo nos compromisos 6, 7, 8, e aquí xa está a NECA, está a CRUE, está o CSIC, e ademais, pois se uniron 72 institucións, moitas delas universidades e as ciencias de avaliación, como vos decía, centros de investigación. Bueno, podedes entrar aí e tamén vedes todas as que hai, é que é demasiada información, mellor para unha hora, verdade? E estos son los 6, 7 los compromisos de COARA, que básicamente é revisar e desarrollar criterios de valoración diferentes con herramientas y procesos
compartirlos entre universidades e concienciar de que temos que facer ese cambio, que é o que pretendo aquí, concienciar de que temos que ir cambiando en ese sentido. Estamos involucrados, bueno, de feito, a semana que ven temos unha reunión a ver se porque hai algunhas universidades que xa teñen desenvoltos os plan de acción, nós todavía non o desenvolvemos, bueno, nós xa aplicamos coa nosa produción científica porque avaliamos todo, pero bueno, ao mellor hai que reformular cosas e facer un plan máis estable para a nosa universidade e o faremos. Bueno, estos son todos os working groups nos que quen quera pode incorporarse en algún desos working groups. Nós estamos en algún desos tamén metidos e traballando aí distintos aspectos, que todos, como vedes, pues, están relacionados pues, coa forma de como evaluamos, ¿no? Hacia infraestructuras en abierto, reformar la carrera académica, por eso también esos R1, R2, R3 e R4 que entran dentro do selo HR, o selo de recursos humanos, é dicir, hai unha tendencia a xa considerar a carreira académica cunha trayectoria e con uns niveis que ten que acadar cada unha das etapas, non? E cos novos criterios que saliron este mes, a 1 de abril, pois hai unha cousa que xa aparece, que isto está sacado da tabla de acreditación a profesor titular e catedrático, no que temos aquí hasta 10 puntos que podemos levar pola divulgación científica e hasta 20 puntos por transferencia, intercambio de conocimiento en actividades de carácter profesional. É dicir, que xa tamén ese cambio está aí, xa non é tan importante. As journals tamén están por aí, e os proxectos, os contratos, pero xa hai un aspecto distinto que xa se valora desde a NECA e desde o sistema de valor, que marca o inicio e marca que algo está cambiando. Vale? O papel das UCCs que decía antes, agora, pois casi todas as universidades xa teñen as UCCs, cuya misión é iso, pois axudar coa difusión, coa divulgación, coa promoción da cultura científica, transferir os resultados de investigación, formar ao persoal investigador nese sentido e difundir a sociedade. E, bueno, e nós está un exemplo da nosa UCC, pois que temos ese proxecto del que facemos, o el Científicas que contan, o el de Quero ser investigadora, ¿no? Que son, bueno, pues, traballos que vamos facendo aí para difundir e para divulgar a ciencia. E desde CRUE, pois tamén, eu pois, estou aí como vocal de CRUE, na CRUE I+D+I, e en CRUE hai unha serie de redes, a Red OTRI, a Red ZUGI, a Red ZOPE, o sea, a Red de Oficinas de Proxectos Europeos, de oficinas de transferencia, de oficinas de xestión, e tamén hai unha red divulga que me toca coordinar a mí, na que facemos, pois, como valorar a divulgación científica, estamos en colaboración con a NECA e con FECID para facer ese traballo, facemos catálogos de actividades de divulgación, investigación en divulgación e a outras cousas como pode ser o Hilotesis, que seguro que o coñecedes, porque xa o difundimos, xa levamos, e imos facer agora a 4ª edición que vai salir bueno, o mes que ven, seguramente, non? Para difundir esa tesis, bueno, a través de Twitter, bueno, agora sí. E aí tedes un pouco a de avaliación. En definitiva, que todo elo contribúe a que haxa un cambio na cultura de como difundir, como publicar e como transferir á sociedade. E xa remato con esta especie de chiste, non? De un científico do século XIX que decía, quero encontrar a explicación para este fenómeno e entender a natureza, non? A natureza, e un científico do século XXI que o que busca é, bueno, a ver como podo facer este resultado para que poida publicar o meu paper en Nature, non? Hai dous matices diferentes, entón temos que volver a esa concepción que había do século XIX de avance da ciencia e de avance do coñecemento frente a esa concepción que temos agora de acumular publicacións para ter 40 ou 80, que non ten ningún sentido se ao final non o transfires á sociedade. E con isto remato, se queredes así algún... Me pasei moitísimo, non? Bueno, un poquinho. Bueno, pues, moitísimas grazas, Belén, por facer tan entretida e tan informativa a sesión. Déchenos moitas claves e moitísimas ideas. Entón,
A todos os que teñades preguntas que non estades aquí na Vigo, por favor, empregade o chat e volas transmitiremos. E despois, polo demais, non sei se hai preguntas aquí na aula, supoño que algunhas sí, porque foi moi interesante a ver Algún que comentario probador, tamén, non ten por que ser comentarios, pregunta, suxestións, ideas. calquera que quera expresar un pouco pois, na súa carreira, como considera que, pois, dependendo un pouco do tipo de o que queirades. Estou aberta a todo. Preguntas, ideas, chat. suxestións. Mentras tanto, se queres, comenzo eu con unha, porque Veña. me pareceu superinteresante todo o que mostraches e tamén as estadísticas, non, de como imos incorporando artigos a estas bases de, bueno, repositorios. No noso caso, na USC, chamase Minerva, e ali pois, vamos metendo, pero un dos temor que tiñamos, tamén porque o mellor che dá pé para elaborar aquí algunha idea, é que tiñamos medo a, se prepublicábamos en Minerva, despois que acontecería cando mandábamos o mesmo paper a Elsevier, por exemplo. Non? Entón, ante esa situación, decidíamos pois, non prepublicar en Minerva, mandalo a Elsevier ou outra editorial, bueno, pois estou a poñer un exemplo, vale? E despois, cando viñera finalmente publicado, pois xa lle pasábamos o noso draft a Minerva. Quería che preguntar que como concibes ti isto, porque moitas editoriais hoxe en día non castigan a cando tes unha prepublicación, en absoluto non te castigan, simplemente tes que recoñecer que existe esa prepublicación, como les lle chaman, a publicación en aberto, que é a tua propia autoría e tal, mas, bueno, tamén é certo que cando chega ao editor o teu paper, hai unha coincidencia do 100%, de acordo aos algoritmos que empregan, con un paper que xa está presuntamente publicado en aberto. Non? Entón, non sei se... A ver, ahora hai dous cousas. Por unha banda, se xa publicas en aberto, ainda que sea en Elsevier, xa non vas a ter problema, pero o ideal xa é esperar ao mellor a telo publicado, non? Porque tamén as revistas tardan moi pouquiño, e no caso antes, non que estaba pechado ou que non está en formato aberto, o que podes publicar no repositorio é o preprint. O sea, as galeradas, digamos, que te mandan inicialmente, esas sí que as podes ter sin problema no repositorio, porque a versión final, si lle cediches os dereitos de publicación a Elsevier ou a calqueira outra, esa non o podes poñer en aberto, claro. Eso é algo que a xente tampouco ten moi claro. Entón, por eso é unha ventaxa agora publicar en aberto nestas editoriais, porque xa non tes esa limitación. É dicir, os que lle cediches os dereitos no seu día a un editorial, non o podes subir así en aberto. Podes subilo ao repositorio, pero quedan en pechado. Salvo que subas o documento que te mandan antes, cando ven ca marca de auga da revista, ese sí o podes poñer. Pero esa non é a versión final do artigo, moitas veces. É unha versión preliminar e eso se podería incorporar, non? Unha cousa que temos que analizar a futuro é o impacto do sexenio, que aínda non o teño aquí, porque non teño esos datos, porque o sexenio acabou agora en xaneiro, febreiro. Xa veredes como houve un investigo, un boom brutal, porque tiñan máis de 500 diarios que lle mandaba a xente para ir incorporando, e claro, a xente, claro, nese momento quería subir todo, e non tiña moi claro que se podía subir e que non. E incluso algúns que estaban empechado, dicían, bueno, es que isto non o podes subir directamente, tes que mandarme si tes as galeras, pois sabe Dios onde teño eso, de hai 5 anos, pois non sei que, pois vou buscar, pois tal. Entón, xenerou así moito traballo para a biblioteca, que verdadeiramente pois fixeron un esforzo grande, non? A ver, e aínda que levamos moitísimo tempo desde a biblioteca, si entrades nas bibliotecas de calquera das universidades, pois veredes que temos un montón de formación sobre o que é o acceso aberto, se hicieron un montón de formación sobre os acordos transformativos, e con todo hai xente que aínda non o ten claro e aínda non se enterou, non? Co cual, bueno, pois existe traballo de divulgación e de comunicación moi extenso, non? E por eso, bueno, pois agradezo moitísimo que me invitarades a estar hoxe aquí, porque, bueno, pois me permite pois eso, axudar un pouco pois, a difundir e axudar a biblioteca. A biblioteca sabedes que tamén é responsabilidade da Vicerrectoría de Investigación, e entón, bueno, pois, tamén colaborar con eles, non? Que fan moitísimo traballo e axudan a difundir e a divulgar todo isto tamén. Gracias a ti. Alguna outra comentario, pregunta, suxestión, idea? Non hai preguntas no chat?
Bueno, eu creo que foi moita información, pero, bueno, en calqueira caso, vos deixo a presentación e podedes despois escudriñar por aí. Gracias. Eu aprendi moito hoxe porque sempre con isto, Open Science é bo velo, non? Globalmente. E eu creo que sobre todo para a xente que está no programa de doutoramento, pois é bo ver por onde van as cousas, non? E desde hai tempo, isto non empezou onte, non? Nin antonte. E ao final estamos falando de transparencia e replicabilidade, que bueno, que son os alicerces, non? Da actividade de investigación. A mí gustoume moito a exposición, me gustou moito. E me vou a atrever, por iso, a facerte unha suxerencia. Dime. Porque eu creo que, non sei, a maior parte da xente que eu coñezo, eu creo que cree nisto, non? E tamén digo unha cousa, ainda que non creeras no Open Science, hecho que hai. O sea, adáptate, non? É que está na lei. É que está na lei, Por eso, da igual que sexa a lei española, que a lei, que a normativa europea. sí. O sea, si non te gusta, da igual, adáptate porque este é o que hai, non? Pero bueno, sí, eu creo que é unha boa idea, non? Por os motivos que comentaba Belén. Sin embargo, sí que hai algunhas, claro, en todos estamos nun período de adaptación que igual que non son nin 2 nin 3 anos, non? A verdade é que levamos xa un tempo nisto. A ver, desde o 2001 empezou a idea ca Declaración de E Budapest. claro, como en calquer período de adaptación, sempre hai espabilados, sempre hai xente que se pode aproveitar desos períodos de adaptación. Entón, eu creo que sí hai algúns elementos na exposición que sí que a mellor hai que pensar como matizar, porque non todo foi positivo. No, a que me refiro? O sea, a mellor, tú mencionabas, pois pode haber que os científicos españoles se teñen incorporado decisivamente a Open Access, o cal a priori parece unha boa noticia. Ou incluso na Universidade de Vigo, non? Agotamos os tokens. Claro, a cuestión é todo eso que a priori pode ser positivo, pode ser o reflexo tamén dun problema de adaptación donde hai problemas de dopaxe científico. Non? A que me refiro con isto? España ten un nivel de papers en WOS no número 11, unha cousa así. Sí, entre 11 e 12, dependendo un pouco dos anos. Bastante estable. Bastante elevado. Isto non implica que baixemos, Non. E podes seguir publicando en revistas top, que ademais o que mostraba aí era que seguía habendo moitos Q1s. Claro, isto o que te esperarías entón, se estamos no posto 11, 12, da igual, non? O posto no que estemos non é relevante, non? Pero o que te esperarías é unha distribución por editoriais máis ou menos similar, non? Sí. Pues Elsevier, Wiley e tal. Que ocorre con MDPI, con Frontiers e outras que son menos coñecidas? Que estamos no cuarto posto. Sí, a ver. Estamos no cuarto e no quinto posto, non? Por que? É pola bondade do Open Access? Non. Non. A ver, eso tamén podemos matizarlo. Non é pola bondade do Open Access, porque ademais comentaba antes que el Elsevier para nós como investigadores é gratis e en MDPI só temos un 10%, o 90% o ten que pagar o investigador, o 90% restante. Que pasa? Que ten unha política editorial inmediata. E esa é a ventaxe. É dicir, se ti tes que ir a unha acreditación que sabes que o 1 de abril cambian as formas, dices, vou sacar estes dos papers rapidamente e meto a miña acreditación porque vai rápido. Claro, eso é un problema. Eso é un problema porque é o que dis, ti, pode inducir ao dopaxe, algúns, bueno, pues, pero bueno, a ver, deso a decir que as revistas MDPI son depredadoras, tampouco é, porque aí hai revistas que están no Q1, teñen revisión por pares, e se a xente é honesta e revisa igual que sempre, eu reviso o mesmo. Para un MDPI, bueno, ahora reviso pouco porque teño pouco tempo, pero bueno, reviso igual para un MDPI que para calqueira outra. Dentro do que eu sei ou dentro do meu coñecemento, pois fago o meu report como faría para unha e para outra. E claro, eso tamén depende un pouco da honestidade. Hai publicacións en MDPI que son moi boas e que están en Q1. E logo, claro, que é unha editorial que ten 430 revistas, que Wiley ten unha merda, que ten moi pouquiñas. Entón, claro, ao final, cando ti comparas editoriais, tes que comparar tamén o número de revistas que ten cada unha, que eso non se está comparando.
E claro, entre 430 revistas de todos os ámbitos, porque non é só ciencias, non é só economía, tes todos os ámbitos, matemáticas, biología, todo, todo. Entón, claro, como ten tantas, pois ao final, lóxicamente, unhas revistas que citan, porque logo tamén a NECA te dice número de citas da túa revista. Claro, tú publicas en MDPI e tanta xente no mundo está publicando en MDPI que eso vai como a espuma. Pero ti tamén podes facer unha contrarréplica a calquer paper que veas de MDPI que esteas en contra e publicas outra. É dicir, reply to. Si son tan malos, quero decir. Quería réplica dun artigo de MDPI na nosa área ao menos, Belén. O que te quero dicir é que eu creo que nós en España, isto tamén creo que é relevante para a xente do programa de autonomento, temos como, pode haber diferencias por áreas, Belén, pero na nosa área vos diredes, nós temos como dous sistemas institucionais distintos, un representado pola NECA e outro pola Agencia Estatal de Investigación. Ti non podes aspirar a ter un proxecto ali máis na nosa área con MDPIs. É mellor que os agoches, que os quites do Google Scholar, con Frontiers, con este tipo de políticas. Pois a NECA os está considerando. Sí, non, hai tanto, e o sistema de ciencia e tecnoloxía español evolucionou como evolucionou. A ver, eu sinceramente nunca publiquei en ANECA, en MDPI, perdón. Fixen algunhas revisións, e as fixe como as faría para calquera outra revista, pero, bueno, a ver, no meu campo, pois teño outras nas que prefiro publicar e non tardan moito. Mira, eu, por exemplo, a ver, mandei un paper en novembro e en xaneiro xa o tiña aceptado. Pero, claro, eu teño algunhas editoriais, este era del Sever, me parece. De Sever, bueno, Sedimentary Geology é a revista. Eu mandei en novembro, en xaneiro o tiña aceptado. Despois mandei outro, que era unha revista moito peor, e anda dando voltas. Bueno, ainda fixen ahora revisións e tal, e ainda anda por aí, tamén o mandei en novembro, agora estamos en abril, e ainda non sei a resposta, como vai quedar. Entón, claro, dependendo da revista, dependendo da editorial, claro, non teño presa. Teño os meus exenios, xa son catedrática, dame igual que me tarde un mes que me tarde dous. Pero claro, o doutorando que vais a presentar a unha postdoc, o axudante doutor que vais a presentar a acreditación, pois eso é importante. Non podes esperar os mellores 6 meses ou 9 meses a que te respondan da revista. E por eso tamén crece MDPI. Pero eso, estás comentando así de incentivos, e por suposto que os hai, non? Por exemplo, para mí, acabo de defender a tese fai nada, o incentivo este, non? Pero non me gusta atribuir que o meu comportamento sexa derivado do sistema institucional. Poderíamos cambiar o sistema institucional. Poderíanse garantir prazos de universidades sen necesidade de publicacións, un sistema moito máis americano-británico. Decir, non antes de, por suposto, entendo que dice que hai incentivos, pero gustaríame solucionar o problema grande, non o pequeniño, non? Pero que eso vai tardar, vamos a ver, así como digo que hai todo ese movimento que é Coara, eso vai tardar 20 anos en ser o modelo americano. Para empezar, porque aquí se che piden papéis por todo. E tes que acumular o papeliño, a ver se me dades un papel de que viñen a dar esta charla por se o quero meter para non sei que. A nivel americano, non. Ti das unha conferencia e das a conferencia polos teus méritos e non tes que acreditar ese certificado de conforme diches eso. Claro, aquí está o sistema está totalmente perturbado. Entón, claro, esa perturbación non a repones nun día, nin nun ano, o mellor tardamos 20 anos hasta que isto se module. Bueno, xa levábamos 20 anos desde o 2001, que decía, desde que se hablaba de Open Science, desde que as leis, incluso o que decía, era obrigatorio subir aos repositorios no 2012. E aínda seguimos sin subir, 10 anos ou 12 anos despois. E, claro, todo isto tarda moito máis. Entón, hai unha primeira parte, ese aware, ese concienciar, é importante, importantísimo, porque as cousas non cambian así de rápido. Can I speak in English? Sorry. Yes. Thank you for the great presentation. Absolutely valuable information also for us. My impressions are, according from our cooperation with University of Vigo, especially with Professor Jorge Virabiglieri, that we are since years we are trying to figure out how
how to publish in a way that it would be valuable for two parties. I mean, one is open access, that it's a perfect idea. That the second idea is that, as far as I know, this succession thing that the professors and academics need to do at the University of Vigo, the same system we have in Poland. But what it occurs that the journals that are valuable in Poland, that I get points to get further their money for the research, are absolutely not recognized by Spain. And the ones that are recognizable by Spain, in Poland, they are valuable like for 20 or 30 points, where my minimum for the publication is 100 points, for example. I remember that we talked before the seminar that you were attending this rector conference. Is there any idea of policy to recognize internationally the journals that, for example, we could cooperate in the way that we are having a journal, we have the data, we have a great ideas for the research, that it's valuable for both parties? Yeah, this is the idea of the Diamos project that is just starting right relatively now. The idea of this project is that all the journals, even if they are from one university only, exclusively for that, or are for non-editorials, should be the same value. For the moment, it's not clear. It's not that we are trying to. Yeah, that's the reason I was mentioning before that in our university we have some journals that are by our editorial, the university, and these are not considered for the accreditation agency. Yeah, we have the same problem. We have to change that because it's the same problem for the whole university. The papers that are recognized are the one of the well-known editorials, and the no-known editorials such as Universidad of Vigo's editorial is not known in general in the world. It's the problem that we are occurring in every country, I think, but in Europe. But it would be really, really perfect that someday it will be the set of journals that, okay, we are publishing here, you are satisfied, I am satisfied, and it's perfect. Yeah, that's the reason, because all the institutions are together in this coalition for assessment research, the COARA, I mentioned before. I don't remember, is Poland there? Is your country? Let me check. You hope so? Yes. 50 institutions of Poland are in the COARA group. So we are trying to change that, because it's not easy and it's not immediate. It's the reason I mentioned to you. Yeah, we need time to change the mind and to change the way of the behavior of publication in general. Nada, graciñas pola presentación, porque ademais contén, eu penso que toda a síntese de varios temas que son moi importantes e serán importantes para o futuro do doutorando. Tal vez a miña reflexión vaya nun dos temas, non en todos. Un primeiro sería, bueno, como teremos de facer ou refacernos doutoramentos para avaliar ou desenvolver un indicador de transferencia, non? Dunha tese doutoral que ainda probablemente non tivemos tempo de transferir á sociedade, non? E despois, outro tema diferente, profundizando tamén nesta idea, para min o principal problema é a definición de editorial depredadora. Tal como está a definición, está clarísimo que hai moitas revistas de MDPI que non entrarían. Sen embargo, se vemos detalladamente o que se publica en algunhas revistas, vemos que hai unha porcentaxe alta de traballos que se os avaliásemos a un traballo fin de grado, probablemente non pasaría. Entón, penso que a definición, que habría que traballar un pouco a definición de editorial depredadora. O que se considera editorial depredadora. E, por outro lado, avanzar na avaliación da calidade
do artigo, non tanto da revista, senón do artigo, que E eso sempre é tamén difícil. na responsabilidade de quen avalía, porque, a ver, un dos criterios para considerar unha revista depredadora é que non teña open peer review, non? Entón, un dos criterios é, primeiro, concienciar aos avaliadores de que avalíen e que ademais se identifiquen como avaliadores. Eso é importante, porque ti xa tes unha avaliación dunha persoa que te está dicindo que estás fallando aquí e aquí e que isto non está ben neste artigo. Entón, claro, eso tamén depende da honestidade dos avaliadores, é dicir, se eu avalio un artigo que non ten a calidade suficiente, pero digo, todo estupendo, minor corrections, pois claro, despois ese artigo se publica. E iso tamén está ocurrindo. Por qué? Porque tamén está pasando o seguinte, moita xente senior estamos deixando de avaliar porque non temos tempo e porque non te paga, é un traballo que ninguén te paga, ninguén te valora e que non se valora moito. Entón, pois o vas deixando. Entón, ao final, está avaliando sobre todo a xente moi xoven porque tamén o mete no currículo, sabes? Pois avaliei 3 papers de tal e cual e tú me chamaronme para avaliar isto. Entón, ao final, está ocurrindo eso, que a xente máis nova e menos formada está avaliando ese tipo de revistas que ademais te piden o resultado en moi pouco tempo. Entón, claro, a min agora me piden en 6 días, digo, 6 días xa non podo nin abrir o artigo. E xa digo, non, e rexeito. Entón, claro, despois yo piden a alguén que ao mellor pois, ten menos experiencia, acepta e fai unha avaliación light. Eso está ocurrindo. Eu aí son consciente. Bueno, e ademais de feito, despois tamén é unha decisión persoal. É dicir, eu nunca publiquei un artigo en MDPI, pois porque, bueno, pois porque non tuve esa necesidade ou esa prisa por publicar e creo que no meu campo hai outras revistas que os especialistas do meu ámbito van a acceder máis e vai ter máis prestixio. Que teño, por exemplo, Geoscience que está no Q1, pois efectivamente, pois ao mellor calquer día mando algo a Geoscience, se non me entra noutra, ao mellor, sabes, que non é que o exclúa aí, pero non baso a miña carreira en publicar aí, eso está claro. E unha última reflexión, non para o que estivemos a falar, senón o sistema en xeral, e é que vai a publicación en aberto pagando, coa necesidade de pagar para publicar en aberto, vai levar a unha maior desigualdade. Porque se antes o problema era que determinadas universidades de determinados países non podían acceder e ler os contidos para ter mellor investigación, o que vai acontecer agora é que hai determinadas universidades e determinados países que, porque non teñen suficiente orzamento, non van poder publicar. Claro, por eso hai que ir ás revistas diamante, que son que non lle estemos dando os cartos a determinadas editoriais que nos están afogando. Primeiro nos afogaban por ler e por publicar separadamente, e agora conseguimos un poquinho, pero hai unha presión grande e algunhas universidades, en Maastricht, en algunhas universidades europeas, están rexeitando publicar nesas editoriais. Nós, de momento, ainda non o fixemos, pero ao mellor hai que ter un acordo así xeral rotundo, sabes, de non publicar aí. Claro, estas cousas non son inmediatas e se tarda tempo en axustar todos eses procedementos, non? E incluso o que decía antes, en concienciar, e ainda temos que ter moito debate, pero bueno, algunhas cousas son claras, que a lei nos leva por aí, que temos que ir cambiando cousas, que a nivel xeral en España é unha estrategia que vai, a nivel europeo esa estrategia tamén. Nos proxectos europeos xa o pedían antes e a xente empezou pagando. O mellor, claro, o que temos é que buscar un sistema para darlle valor ás nosas revistas, que poidamos, nós temos unha que está en vos, está no JCR, unha de, creo que de filoloxía ou así. Por qué? Porque ti para meter unha revista no JCR tes que ter comité editorial o suficientemente valorado e que tal. Tes que ter un determinado número de números, que sacas cada ano. Tes que demostrar que tes un peer review, un número determinado de rexeitamentos. E con todo iso, ti podes pedir que a revista entre no JCR, estando noutra editorial, que non ten por que ser unha das xerais. Teríamos que ir cara aí. O que pase que para eso, de novo, que faz falta? Cartos, e que nas universidades se apoiara eso con cartos.
e non co traballo da xente, que é como facemos aquí. Ao final ti fas a labor de edición, ti mandas, ti recibes, ou cando estamos no comité editorial dunha revista. Eu estou no comité editorial dunha revista e facemos moito traballo e te pagan cero. E tes que, bueno, a veces hasta te lees o artigo. Moitas, para saber un pouco o que contesta un, o que contesta outro e saberlle despois dar a resposta que lle vas a dar, non? A veces dis tú, isto como complicado, voulle pedir a outro que avalíe de novo. Pero bueno, todo ese traballo facemos free. E se estás nun comité editorial e ainda encima avalías outros, é que non faz outra cousa, é todo gratis. Todo para as editoriais, é dicir, que lle estamos pagando as editoriais con noso traballo. É dicir, que tiñamos que salir dese círculo vicioso, de Elsevier, de Springer, de Wiley, de Cambridge e de Oxford e de todas elas, porque lle estamos pagando con noso traballo. E eles todo a gañar. Entón, que o que ten que ser é que a NECA conte a Open Journal System da Universidade de Vigo como algo valuable e como algo valorable, e deixarse de Elsevier e deixarse de Cambridge e tal. Pero claro, hasta que eso ocorra, pois estamos nese período transicional. Non sei se hai outra pregunta ou reflexión dende a sala ou dende ao chat. Bueno, no chat houve moitas intervencións para agradecerche a presentación, Belén, porque quedaron moi contentos, efectivamente, deche moitísima información moi valiosa, cubriches moitos puntos, a cousa dá para moito, como ben vimos, e podíamos seguir falando longo e tendido. Pois sí. Pero, bueno, creo que por hoxe vamos te deixar xa descansar por hoxe, aínda que, sen dúbida, probablemente, ao mellor no futuro, pues, teremos outras xuntanzas e outras oportunidades. Pois nada, un placer. Darches grazas de novo. Antes de marcharnos, recordar que mañá temos outra sesión e mañá imos a falar un poquinho de que podemos facer e que non podemos facer con estas novas capacidades tecnolóxicas que nos otorga, pois, a inteligencia artificial. ChatGPT, entre outros, pois seguro que algúns alumnos de doutoramento estarán moi tentados a probar ChatGPT para mellorar o texto ou verificar algunhas cousas. Destas e outras cousas nos vai a falar Miguel González Loureiro, que leva facendo algúns experimentacións pola súa banda mañán. Así que moitísimas grazas, Belén, un aplauso e a